quixen facer algo, simplemente, algo que redundase en reafirmación da autenticidade de Galiza. E como os meus instrumentos de traballo proceden do campo da filoloxía, por iso pareceu-me que o estudo da lingua e da literatura era a mellor, quizá a única aportación que podía eu facer a este traballo. E fixeno o mellor que puiden, co cal a miña conciencia está tranquila, calquera que sexa o fallo que a posteridade ou os mesmos contemporáneos, suxeitos naturalmente a xuizos ou prexuizos ideolóxicos, queran formular. Ricardo Carballo Calero, fillo de Gabriel Carballo Naya e Dolores Calero Beltrán, naceu o 30 de outubro de 1910 no Ferrol Vello. Eu nací no Ferrol Vello, no Ferrol máis auténtico, na rúa de San Francisco. Aquel era un Ferrol aínda pequeno, dicíase que contaba con 20 ou 25 mil habitantes. A parte das miñas impresións da realidade mariñeira, do ouvir as cornetas do parque que resoaban nas paredes da miña casa, que tiña unha fachada que daba a Praza Vella, a Praza do Marqués de San Saturnino. Lembro as feiras que se celebraban os días correspondentes naquela praza, e ficou moi gravada na miña lembranza o feito da presenza de ingleses. Entón, había moitos técnicos en materia de construción naval, de diversos graus de competencia, que foran contratados para impoñer nos segredos desta técnica das construcións navais aos españois que traballaban na Sociedade Española de Construción Naval. Os ingleses eran unha colonia importantísima, tiñan a súa capela evangélica, tiñan a súa escola inglesa. Dice que as señoras destes enxeñeiros ingleses, destes traballadores ingleses, foron as que popularizaron na zona o uso das selas ou carriños en que se levaba aos nenos. Lembro moito nenos de miña idade vestidos de jockeys, que era unha especie de uniforme dos nenos ingleses da época. Creo que efectivamente o meu nome de Ricardo está en relación coa existencia de moitos Richard ingleses daquela época, no sentido de que se puxo de moda ese nome, e por iso penso que hai máis Ricardos dos meus tempos nados en Ferrol que en outra cidade calquera ou en outra terra calquera de Galiza. A pesar da súa vinculación posterior á filoloxía galega, Ricardo Carballo Calero estudiou en primeiro lugar a carreira de Dereito, obtendo a licenciatura no ano 31, aínda que, como el mesmo confesaba, a súa vocación primeira foi a militar. Eu estive, incluso, estudando durante certo tempo matemáticas con vistas ao ingreso na Escola Naval Militar, que entón se echaba en San Fernando. Houve unha circunstancia que torceu o meu destino. Eu aprobara algúns anos de bacharelato antes de comenzar na acreditada Academia de San José, dirixida por don Arsenio Díaz del Río, estudos de matemáticas para preparar o meu ingreso na Escola Naval Militar. Pero don Miguel Primo de Rivera, o ministro correspondente do seu goberno, dispuxo por aquela época que para efectuar o ingreso na Escola Naval Militar, e supoño que en xeral nas academias militares era necesario ser bacharel. E entón eu volvín suspendendo os meus estudos de matemáticas, de álgebra, de aritmética, de trigonometría, volvín, digo, ao colexio onde fixera os meus
primeiros estudos de ensino medio para rematar o bacharelato. E ocorreu que entón se me despertou a miña auténtica vocación de curioso das letras. Así que cando rematei o bacharelato decidí non proseguir os meus estudos de matemáticas, sino intentar unha carreira universitaria. Esta carreira universitaria sería, naturalmente, a carreira de letras, a de filosofía e letras. Entón, non estaba diferenciada esta facultade nas seccións e subseccións en que ahora se divide. Mas, unha vez que en Santiago aprobei o primeiro ano de filosofía e letras, que era tamén ano preparatorio de Direito, razóns de tipo económico me impulsaron a seguir a carreira de Direito e non a de filosofía e letras. A de filosofía e letras somente podía conducir á cátedra de instituto, a cátedra de universidade, mas entón se celebraban moi de tarde en tarde oposicións a cátedras. Non era a situación económica da miña familia tan próspera que pudese tranquilamente dedicar moitos anos a esa preparación e a esperar a conxuntura oportuna. Entón, por querer que tiña, como se dixéramos e dicíamos entón, máis saídas a Facultade de Direito, a carreira de Direito, seguín esta carreira. Decídese finalmente pola carreira que estaba destinado a exercer, a de Filosofía e Letras, doutorándose en Madrid. Nesta cidade frecuentaba unha tertulia a que asistían Ramón Cabanillas, Santalices e moitos intelectuais galegos. Paga pena escoitar a opinión que gardaba de Ramón Cabanillas. Don Ramón Cabanillas era para mí un home admirável. Admirável sobre todo polo desdén que profesaba a toda a vaidade. Era un home que nunha tertulia nin tiña a salvaxe adustez do que se cala e se encerra en si mesmo, nin tiña a ridícula e mesquina propensión a pontificar. De xeito que era o colmo da sinxeleza e da naturalidade. Falaba, se lle preguntaban, non esquivaba tomar a iniciativa da conversa, pero nunca insistía para ocupar o primeiro plano, e todo isto facía un home encantador. A min queríame moito. De volta a Galicia, traballa como agregado de Lingua e Literatura Española no Instituto Rosalía Castro de Santiago. Pero os estudios do galego virían pronto a sustituir os anteriores. De feito, xa dende a súa época de universitario en Santiago, viña colaborando estreitamente co Seminario de Estudos Galegos. Cando eu cheguei a Santiago no ano 26, puxen inmediatamente en contacto cos homes do seminario, no que ingresei cunha lectura de poesías. Co tempo fui secretario de actas do Seminario dos Galegos, secretario xeral e logo conselleiro. A constituición do seminario, a lei fundamental que naquela época se redactou reformando antigas normas, está principalmente redactada por min, porque como eu era xurista, eu estudiaba Dereito, pois entón tiña certa soltura para arretellar leis. Por iso tamén interviñen na elaboración do primeiro anteproxecto de Estatuto Galego que se redactou no ano 1931. O ideal daqueles mozos entusiastas tiña un moi claro Ricardo Carballo Calero. Era continuar o labor dos vellos mestres do galeguismo, pero acentuando a relación